O Goberno de Outes traballa nun plan para arranxar os camiños danados polas fortes choivas. Manuel González proporalle á corporación que as actuacións sexan financiadas co remanente de tesourería. As fortes choivas que se están registrando nas últimas semanas están ocasionando importantes danos en infraestructuras viarias do concello de Outes. Os danos son particularmente significativos en camiños agrarios e, sobre todo, forestais, debido aos efectos das riadas en zonas con pendentes elevadas. É por este motivo polo que dende o Goberno Municipal de Outes están traballando nun plan para intervir unha vez que remate o inverno naquelas vías que resultaran máis danadas. Neste momento, o Goberno local está preparando un proxecto de actuacións que se presentará ao Plan de Mellora de Camiños Municipais de Acceso a Parcelas Agrícolas de Agader. Incluirá camiños de Baladares, Santo Ourente, O Freixo e Entís e contará cun orzamento de algo máis de 70.000 euros. Bueno, efectivamente, o Concello, o Grupo do Goberno está traballando agora mesmo nun plan para actuar nos camiños municipais que se están vendo danados polas fortes choivas que estamos registrando nas últimas semanas, non? Ademais, así une este inverno tan duro o do ano pasado, que tamén foi un inverno complicado do punto de vista meteorolóxico, e iso fai que, bueno, pues, os numerosos viais e camiños que temos, os centos de kilómetros que ten o Concello de Outes, particularmente aqueles camiños de forestais, onde hai máis pendentes, bueno, pues, sufran danos importantes, non? En ese sentido, nós estamos traballando nun plan que ten, digamos, dúas vertentes. Por un lado, vamos a presentar unha convocatoria de Agader, da Xunta de Galicia, para arranxo de camiños agrícolas, un proxecto onde vamos a tratar de levar canto menos catro camiños en distintas parroquias, a parroquia de Santo Ourente, a parroquia de Baladares, a parroquia de Entís e tamén no Freixo, camiños que sirven a, digamos, parcelas agrícolas, un proxecto que rolda seguramente os 70-75.000 euros. En canto aos camiños forestais, a intención do Goberno é presentar unha proposta de actuación para ser financiada cos remanentes de tesourería, posto que non existen recursos de outras administracións para esta finalidade. González indicou que o Concello conta con recursos propios para afrontar de forma rápida as actuacións, máis de 3 millóns de euros en remanentes, e nas vindeiras semanas reunirase cos demais grupos da corporación para tratar de consensuar a devandita proposta. No que estamos a traballar e algo que queremos tamén falar co resto de grupos da Corporación Municipal é nun plan para actuar nos camiños forestais, non? Que sabemos os que son en moitos casos os que en peor estado están. A nosa intención é facer primeiro un inventario daqueles que están en peor situación, que teñen un uso máis ou menos relevante, e plantexar unhas actuacións que a nosa intención, na medida en que son que se precisan bastantes recursos económicos, é utilizar os remanentes de tesourería que ten o Concello, posto que cos recursos habituais e ordinarios que ten o noso Concello non poderíamos acometer esas obras. O alcalde sinalou que levan 2 invernos particularmente duros en canto a choivas. Por este motivo é necesario reforzar actuacións de mantemento na rede de estradas municipais, en particular nalgúns camiños de monte que están en mal estado. Estado sendo, esta semana pasada registraronse unhas precipitacións tremendas, por sorte non houbo desbordamentos, é certo que aí atrás este ano se actuou, Augas de Galicia actuou en distintos cauces dos nosos ríos e non houbo importantes desbordamentos, pero houbo moitas chuvias e está habendo moitos danos nos camiños públicos. O mandatario outense indicou que Outes conta con máis de 600 km de estradas e camiños públicos, polo que o mantemento dos mesmos non sempre se pode facer ao ritmo desexable.